Jon Amil Mateos é médico e activista da lingua dentro do movemento reintegracionista. Nace en Vigo en 1988. Estuda Medicina na Universidade de Compostela e en 2013 crea o blog Asmir e unha noites, e co que comeza a ter sona nas redes sociais. Jon Amil emigra a Euskadi, onde traballa como médico de atención primaria. Iso sí, non deixa o seu activismo. Fai parte do Consello da Asociación Galega da Lingua, a AGAL, e xestiona o seu consultorio lingüístico, a conta de Twitter en galego. Coa súa volta a Galiza, en 2023, asume a presidencia da AGAL. Eu son de Vigo, eu criei-me en Vigo na década dos anos 90 e, como tanta outra xente, eu son fillo dos desertores do Arado. Entón, eu tiña unha aldea a que ia o fin de semana e o meu contacto co galego era esa aldea. Porque a min na casa falábame en castellano sempre, aínda que eu aprendín a falar un castellano, pois, castellano típico de fillo de galego falantes, ya te dijera, ya te mirara el outro día, ese tipo de expresións. Mas sí que tiña ese contacto co galego na aldea, porque na aldea, a pesar dos esforzos da xente máis bella por me falar en castellano, que falaban un castrapo terrible, ao final acaban falando en galego. Entón, sí que tiven ese contacto co galego. E aparte tamén, eu tiven a sorte, por me criar nos anos 90, de ter tamén o fenómeno do xabarín, que iso tamén influiu muitísimo en que as crianzas tivésemos contacto, porque de repente, nós no parque cantábamos as cancións do xabarín. Entón, a pesar de sermos castellano falantes, sí que tiñamos ese contacto, ese aprecio polo galego. Mesmo así era triste, porque eu lembro cando era pequeno, na escola, preguntáronnos unha vez, non sei se en primeiro de primaria ou por aí, preguntáronnos cantos de vós sabedes falar galego? E levantamos a man eu e outro máis, por ali e tal, porque a xente, mesmo tendo ese contacto co galego, non era capaz de falar galego. E chegou o punto de que eu teño compañeiros que estudaron comigo, que fixeron a ESO e o bacharelato en Vigo, que hoxe en día son incapaces de falar con un galego medianamente galego, de enfiar dúas frases seguidas sen cometer erros graves do galego. Iso é triste. Eu fíxenme neofalante por volta, pois, entre os 16 e os 18 anos, foi cando comecei a crear esa consciencia. Porque é cando no desenvolvemento como persoa, cando unha persoa comeza a ter xa unhas ideas propias, comeza a cuestionarse a vida, a investigar, a indagar. Entón foi aí cando me decatei de, carallo, botando para atrás, toda a miña familia era galego falante, se houve unha continuidade do galego ata chegar á xeración anterior á miña, por que na miña existe ese corte? E eu tiña a sorte de que eu sabía, porque eu desde pequeno aprendera a falar galego, a pesar de non o falar. Entón, para min foi o paso de dicir, pois, vou ser coherente co que penso e vou comezar a usar o galego en todos os ámbitos da miña vida. E foi da noite para o día. Eu fixen como esta xente que deixa de fumar, que colle o mazo de tabaco e fai, pá, fora. Pois eu fixen así co galego. Entón, da noite para o día, dixen, pois, a partir de agora, sempre en galego. E ata o día de hoxe. Eu teño unha etapa pre-reintegracionista de non entender moito, mas ter sempre como unha identificación do portugués e o galego. Eu, na aldea daquela, cando era pequeno, recibíanse os canais de televisión portugueses, cousa que aínda hoxe en día na Galiza non se poden ver, mas daquela, na aldea, como estaba no sul da Galiza, sí que os víamos. E eu lembro ver con naturalidade a televisión portuguesa. Sobre todo, lembro que eu son moi fan de Pokémon. Entón, cando era pequeno, non sei se era na SIC ou na RTP, botaban Pokémon e ían máis adiantados que na emisión que había nas televisións españolas. Entón, claro, eu vía Pokémon en portugués para saber o que ia acontecer antes de que acontecese. E sempre identifiquei iso como falan un galego extraño. Só que, claro, non entendía por que escribían raro, por que escribían desa maneira.
Eu lembro-me de preguntar na miña casa, se din hoxe, por que escreven hoxe? Pois porque é así e tal, pero ninguén me daba explicación, tampouco, ninguén coñecía ben a realidade lingüística ni nada, eran outros tempos. Entón non foi ata moito tempo despois, no bacharelato, que no libro de texto de lingua galega había un listado de siglas, non? Pois, para aprender como funcionan as siglas, pois estaba CIGA, Confederación Intersindical Galega, eu que sei, así, moitas siglas, entre elas estaba AGAL. E puña AGAL e ao lado a Asociación Galega da Lingua, escrito en galego integrado. Eu, profesor, por que está isto en portugués? E dixo, non é portugués, é galego reintegrado. Entón, eu comezaron as engranaxes na miña cabeza aí a funcionar e dixen, se eu teño visto pintadas nas paredes, así tamén, escritas en portugués, si, iso é o mesmo, tal. Díxome, sí, é que son poucos, mas fan moito ruido. E entón, a partir de aí, pois, fun a un ciber, daquela, que había cibers, estou falando da prehistoria digital, non tiña internet na casa, e lembro de buscar a GAL na internet, chegar ao portal galego da lingua, ao PXL, e comezar a ler artigos, a descargar PDFs, descargábos, imprimíaos na casa de amigos que teñen impresoras, e despois na miña casa lía os PDFs do PXL. E ia lendo e dicía, pero isto ten todo sentido. Pois claro. Dicía, pero, claro, por que escribimos Bélxica con X e belga con G, cando podemos escribir Bélxica con G e ler G máis I, Xi, porque non existe nunha palabra en galego que sexa G máis I, sempre hai O polo medio, entón... Claro, esa coherencia foi a que me levou a dicir, pois, isto ten toda a razón. E comecei a usalo, pois, primeiro para min, así, en petit comité, cando estaba eu só, con algúns amigos máis íntimos, despois comecei a usalo nas redes sociais tamén, fun indo e vindo nas redes sociais tamén, porque tiña aínda aquela cousa de, claro, os preconceitos da xente aínda van pensar que eu vou por bombas ou que son un erudito hiperculto e que me creo superior a xente, pois estes preconceitos que tes do reintegracionismo. Ata que chegou un día que dixen, que carallo, vamos botar para diante e usar o reintegrado no día a día. Eu a verdade é que, a pesar de ser reintegracionista, nunca me metera na GAL. Sí que tiña moita presenza nas redes, estaba moi activo nas redes, mas nunca me dera por me meter na GAL. Ata que un día, o Xerardo Uz, un biquiño, colleu e díxome, ollón, vamos tomar un café. E díxome, mire, que teño aquí unha proposta, queres entrar na GAL e tal, e participar e tal e cual? E dixen que sí e tal, e fun avanzando, despois tamén xa coñecía a Eduardo Maragoto, porque eu fun a aulas de portugués na Escola Oficial de Idiomas, e entón, tamén, dixen, e se entras a facer parte do Consello, agora que me vou presentar eu como presidente e tal? Dixen, sí, veña, vamos con todo. E fun, sen ter experiencia nin ter nada, eu ali estaba como un peixe fora da auga, mais aos poucos, fun collendo confianza, facendo cousiñas, tal, e o punto de inflexión chegou cando se criou en galego. Porque sí que existía desde hai moito tempo a idea de facer un consultorio lingüístico na rede, porque xa había outros en galego de RAC e non había ningún en galego internacional. Entón, tivemos a idea. E ao principio era unha cousa máis mecánica, máis automática e tal, máis aborrecida, por así dicir, ata que cheguei eu e non se me ocorre outra cousa que comezar a facer chistes malos. Chistes do tipo, en galego non se di almidón, dise amido. Por exemplo, sinto moito, señor Pataca, só te quero como amido. Ese tipo, ese é o nivel dos chistes. E por algún motivo a xente resoou con ese tipo de chistes. Entón eu, que son como un neno pequeno, que se lle ris as grazas, pois vai no pior, pois continuei. E foi crecendo, e tivo bastante éxito. No momento actual ten 14.000 persoas seguidoras. É un proxecto, é a rede que máis seguidores ten da GAL. Moitos seguidores xente nova e así, entón, iso tamén fixo que eu gañase un pouco máis de presenza dentro do que é a GAL, como que leva un dos proxectos estrela da GAL. E despois, cando chegou a hora de que Eduardo Maragoto se xubilase, porque xa é super vello,
Non, porque existe un máximo de 8 anos que pode estar unha persoa de presidenta. Como chegou o seu momento, e entón facía falta buscar unha remuda, un revezamento da presidencia da GAL, e estivemos a valorar persoas, a ver quen quería tal. Eu non era a miña primeira opción, eu sempre valorei antes outras persoas, porque hai persoas moito máis válidas que a min que non quixeron facerse cargo deste posto, legitimamente, e entón dixen, pois, alá vou. Primeiro, un eixo fundamental, que quero que sexa transversal a GAL, é o feminismo, porque temos un problema moi grave na GAL. Eu mesmo, con consciencia feminista, non conseguín. Primeiro, non conseguimos que houvese unha muller que se animase a ser a cabeza da GAL, e eu, hora de formar o meu consello, a miña equipa, non conseguín que houvese ni sequera paridade, a pesar do esforzo consciente. Consciente e traballeira me deu, e non o conseguín. Entón, aí hai un problema grave. E despois podemos ver tamén na propia asociación que o 75% da xente que hai asociada son homes. Ou que na Través Editora, nos últimos 8 libros que se editaron, só un foi escrito por unha muller. Temos unha fenda de xénero moi grande na GAL. Entón, temos que tomar medidas xa, temos que facer unha autocrítica brutal e temos que solucionarlo xa, porque é algo urxente, porque non pode ser, non é inadmisible isto. Alén do feminismo, tamén queremos centrarnos en dous sectores da populación, que son a mocidade e a infancia. Entón, queremos tamén crear contidos para a infancia, porque os dados que mostran as estatísticas son brutais, de que existe un 25% de crianzas que non saben falar ningún mínimo de galego. Entón, fan falta medidas para ese sector da populación. En na GAL temos moitas persoas que teñen filles e pensamos que podemos facer cousas. Podemos crear conteúdo audiovisual dedicado ás crianzas, podemos crear actividades dedicadas ás crianzas, podemos facer moitas cousas para fomentar o galego aí. Co obxectivo non de que falen, senón do que saiban. E despois entra en xogo o segundo sector da populación, que é a mocidade. Porque na mocidade, como no meu caso, que dixen antes, é cando se comeza a ter consciencia. Entón, moita xente volta ao galego na mocidade. Moita xente que perdeu o galego na infancia, volta ao galego na mocidade. Entón, primeiro, se non o ten, non pode voltar. Existe moita xente que di, yo es que el gallego non lo hablo porque lo hablo moi mal. Non se trata diso, trata de que saiban falalo para que cando queiran falalo, podan facelo. E na mocidade temos que facer contidos para fomentar o galego, para que a xente nova use o galego. En estes dous sectores da populación temos que ter moito cuidado, porque nun principio non podemos caer na chamada nenofobia ou nun excesivo paternalismo de pensar que temos que dar ás crianzas o que nós queremos, temos que dar ás crianzas o que elas queren. Porque tamén existe moito eu falaba antes do Xabarín, existe moita nostalgia do Xabarín, e dicir, claro, porque os debuxos de agora non son como os da miña época. Mentira. Os deseños animados de hoxendía son moitísimo mellores. Onde vai parar? Pasa que nós temos ese diés, nos pensamos que o noso é mellor pola nostalgia, mas non é así. Entón, fai falta unha consciencia diso, de pornos na pel das crianzas. E na mocidade o que temos que facer é darlles a voz a xente nova. Non sermos, eu sempre poño como exemplo o meme este do señor Barnes dos Simpson, cando se disfraza de estudante, non para facerse pasar por novo. A GAL non pode ser iso. Non podemos facer iso. Entón, fai falta que sexa a xente nova a que coa súa voz fomente o galego na propia mocidade. O que temos que conseguir é que o movimento rotacionista sexa transversal á sociedade. Ese é o grande desafío que temos por diante. Que xa se leva traballando moito, desde hai xa anos. Porque non é o mesmo a visión que tiña a GAL nos anos 80, nos anos 90, do que tivo nos comezos dos anos 2000 ou do que ten agora. Mudou moitísimo o que é a visión que ten a xente do retracionismo. Mas temos que continuar moito aí. Eu penso que o fundamental é que moitas veces somos percibidos no retracionismo como unha minoría dentro dunha minoría.
Non? Como que dentro da minoría de xente concienciada co galego, non somos a minoría que opina que o galego ten que ir da man do portugués. E eu que penso que non podemos comprar eses marcos, senón que temos que fuxir deles. Temos que sair de aí. O movimento retraccionista ten que sair de aí e ten que chegar a outros sectores da sociedade. Ten que chegar ao movimento da divulgación científica. Non? Que a xente que divulga a ciencia diga, pois, aquí no retraccionismo teño un forte aliado para promover a innovación científica por toda a lusofonía. Temos que chegar a xente que fai conteúdo nas redes, a influencers, a twitcheiros, a tiktokers, a toda esa xente que vexan que en galego chegan a un colectivo de xente moi amplo e que haxa unha conversa entre creadores de toda a lusofonía, creadores da Galiza, de Portugal, do Brasil, dos países africanos de lingua portuguesa, unha conversa natural de toda esa xente, saindo do que é excesivamente lingüístico, porque a lingua é moito máis que a lingua. Porque existe tamén un preconceito moi grande, sobre todo nas redes sociais, de que o galego só serve para falar do galego. E iso é mentira. O galego serve para falar de todo. E nós temos que demostrar iso. E temos que demostrar que o reintegracionismo serve para falar de todo e serve para cubrir unhas necesidades que o galego RAC non cobre. E o galego RAC cobre outras necesidades tamén. E non hai que renunciar a él, porque desde a GAL sempre apoiamos o binormativismo. Mas temos que conseguir sair desa burbulla en que estamos e que o retraccionismo sexa unha cousa transversal de toda a sociedade galega, independentemente de cualquier outra cousa. Nós non tentamos matar un inimigo, nos tentamos convencer xente. E nestes tempos, o que fan falta son diplomatas. Entón, a GAL o que ten que ser é diplomática. Porque temos que chegar a todo o conxunto da poboación galega. Non podemos centrarnos, non podemos ir na contra, non podemos estar nas marxes luitando unha guerra sen cuartel. O que temos que facer é falar coa xente, chegar a acordos, convencer persoas. E iso inclúe institucións tan afastadas da nosa idea como a RAC. Porque, ao final, todo o mundo, todo o mundo queremos o mesmo, queremos o mellor pro galego. E non temos que pelexar entre nós. Temos que criar lazos, buscar puntos en común, e cada quen, desde a súa perspectiva, coa súa liña, cos seus pensamentos, ten que conseguir puxar para diante para que consigamos que o galego continúe 1000 primaveras máis.